Hola, boas tardes. Suso de Toro é o autor de Sombra Cazadora, o libro que leemos este curso no módulo lingüístico social. É un dos escritores de referencia en Galicia a súa obra. Foi traducida a diversos idiomas. Benvido ao noso centro, Suso. Xesús Miguel de Toro Santos naceu en Santiago de Compostela en 1956. É un literario galego licenciado en arte moderna. Entre as súas obras destacan Caixón Desastre, Polaroid, Land Rover, Ambulancia, A Sombra Cazadora, 13 badaladas, polo que recibiu o Premio Nacional de Narrativa en 2013. Tamén recibiu o Premio da Crítica Narrativa Galega e o Premio Blanco Amor, entre outros. En 2010 anunciou a súa retirada como escritor profesional, retomando a súa carreira de profesor de Lingua e Literatura Galega en secundaria, impartindo clases de lingua galega no Instituto de Educación Secundaria Rosalía de Castro. Agora os meus compañeiros Antón e Luz van facer unha entrevista que preparamos. Bueno, pois vamos a facer unhas preguntas que elaboramos os alumnos de FP. A ver que te parece. Vai me parecer ben. Eso espero. Cando comezou a escribir e por qué? Cando comecei a escribir, a ver, hoxe acordábame porque vía unha noticia que dicía o concurso de redacción de Coca-Cola de Galicia. Ben, pois, esa foi a primeira vez, podes dicir, que saquei un premio. É dicir, un empeza a escribir. As vocacións fanse nesta idade na que estades vós. Nestas edades nas que estades vós é cando máis ou menos vas vendo na vida que cousas se che dan ben e que cousas non se che dan ben. É dicir, vas escollendo. E tamén, se tes a fortuna de que haxa xente, maiores, persoas que ti respetes, que miren para ti, e que che vayan orientando, e que che vayan animando, e que che vayan facendo ver isto dáseche moi ben, que ben que o fixeches, que ben che saiu, ti tes boa man para isto, dáseche ben. Iso é moi importante porque axuda a que ti mesmo te deas conta de que aí podes ter un campo na vida, de que podes traballar na vida, podes te desenvolver ben, non? No meu caso, pois eu na escola, no colexio ao que iba, pois tiña algún profesor que dicían ai que ben fai as redaccións, puntuábanme ben eses traballos da escola. Chegaba a casa, miña nai dicía ai que ben, sacas boa nota en redacción. Todo isto axudábame a confirmar que eu tiña cualidades e además deso, lóxicamente, se me daban ben iso era porque me gustaba escribir. A primeira vez que escribín unha cousa que me publicaron debeu ser con 11 ou 12 anos. Daquela o bacharelato non é como é o que tendes vos, ou non era o ensino desta maneira, non. Estou falando de hai moitos anos, hai case 50 anos, ou sen case. Entón, recordo que a profesora, no que era segundo de bacharelato daquela, tería 11 ou 12 anos, dixo na aula facer unha redacción sobre o tema que queirades, tema libre. E eu dixenlle, daquela estou falando nos anos, na época de Franco, hai moitos anos. E dixenlle eu que non sabía escribir en galego, sabía falar de ouvido, pero non sabía escribir porque daquela non se estudiaba, non estaba permitido. E entón, a profesora, aínda que era de Valladolid, pois foi moi amable, moi inteligente, e díxeme, moi ben, se sabes, fai. Entón, o que fixe unha redacción na que eu falaba da aldea da miña nai, que é dunha aldea que está perto daqui de Noia. E escribín aquilo. E gustoulle tanto a profesora que dixo, escolleuno para publicar na revista do colexio. De maneira que ali foi a primeira vez en que eu vin editada unha cousa. E despois, con 14 anos, presentáronme, seguín escribindo redaccións, seguín pensando na literatura, escoller libros que me gustasen, pensando, soñando con esa posibilidade de un día ser escritor. Presenteime ao concurso de redacción da Coca-Cola de Galicia e quedei de segundo. E non quedei nada contento, porque eu xa daquela picaba alto e dicía, me cago en tal, eu quería ser o primeiro, seguro que o meu era mellor que outro. Non quere decir que tivese razón, pero en todo caso, sí que lembro que quedara de segundo e non me satisfacera. Acórdome. Entón, de alguma maneira, un configúrase, faise, no meu caso, escritor neses anos da adolescencia, coas lecturas, e tamén vendo que cousas che gustan e cales non. A min gustábame escribir e máis ler, entre outras cousas, naturalmente.
Contestei ou non contestei? Sí, sí, sí. Pensa que ser escritor é unha cuestión vocacional, un escritor faise ou nace? Como vos dicía, hai un momento, falando disto da vocación e tamén de como nos facemos na vida, como nos ordenamos na vida, non? Unha cousa son as circunstancias, é dicir, hai veces en que non podes, quererías ou poderías ser un gran matemático, un gran químico, unha gran ciruxana, e non podes, porque non podes ter o acceso aos estudos, non podes estudiar, non che poden costear a carreira, ou tiveches mala sorte, ou partiches as pernas, e xa está. O que fose. O conto é que as circunstancias interveñen na nosa vida, e ás veces permítenos ou non nos permiten desenvolver as nosas capacidades. Agora ben, o que si hai é unha dialéctica, un intercambio entre as túas capacidades, que cada un ten as súas, e logo, por outro lado, tamén o teu esforzo ou como te orientas ti a elas. Eu de rapaz, a min o que me gustaba era ler contos, que chamábamos de contos, eran contos de chistes, de Mortadelo e cousas así, cousas de rir, pero gustábame moito. É dicir, eu era un rapaz que ensumíame, metíame dentro desas lecturas, non? Primeiro esos contos e logo outros contos máis serios, conforme pasaron os anos, non? Por un lado, e logo por outro lado tamén, a min gustábame falar e gustábame escoitar. Gustábame escoitar os maiores e gustábame falar. De tal maneira que escoitaba os contos que me contaban, os chistes mesmo, e eu gustaba logo de repetilos. Entón fun descubrindo o placer de falar, contar para os demais. Fun descubrindo que iso era unha cousa que se me daba ben e a min prestábame facelo. É dicir, de algún modo, fixademos de que maneira se configuran. Entón, eu tiña cualidades para ser escritor. Era alguén a que lle gustaba a palabra, a linguaxe, os contos, a memoria, pero, ao mesmo tempo, fixo falta despois que eu me tomase en serio esa vocación. E fíxeno. A partir dos 14, 15 anos, empecé a ler de modo xa orientándome. Aos 15, 16 anos tiña unha ambición explícita de ser escritor. Non sabía se había ser escritor ou pintor. Andaba entre esas dúas cousas. Pero chegou un momento en que aos 16, 17 anos, ademais, tiven a fortuna de ter un par de bons profesores, e sobre todo un bon profesor, gran profesor, un verdadeiro sabio na literatura, e axudoume a ordenar todo, a decir que cousas teño que ler eu se eu quero ser un escritor do século XX. Pois estamos no XXI, pero eu daquela estaba no século XX, non? Entón, isto axudoume moito. É dicir, había unha capacidades, tiña eu para eso, e non as tiña para outras cousas. E non as tiña para as matemáticas. Non as tiña para certo tipo de actividades de outro tipo, non tiña habilidades de outras cousas, pero de eso sí tiña. É dicir, nácese con cualidades determinadas, pero logo hai que desenvolvelas e hai que traballar. Hai que desexar algo, senón non vas, se non queres de vez, non vas conseguir. Cales son os seus temas preferidos a hora de escribir? Eu non teño temas preferidos, a min o que se me ocorren son historias. Historias, é dicir, un personaxe e ocorrelle tal cousa. A ver, vou buscar, a ver, na libreta que teño por aquí, a ver se encontro algunha idea para un conto, e digo-vos como nace a literatura, como nacen as ficcións. Se é que teño algunha anotada, porque últimamente non anoto moitas ideas, a ver. A ver, despois podedes me roubar vos e facer o vosso conto vos. Non vou encontrar, a ver. Bueno, non vou encontrar unha idea para un conto. Ás veces encontro, as teño anotadas aquí nesta libreta agora, para un conto non o teño. Bueno, pero non me vai aparecer. Non me vai aparecer, teño ideas para cousas de revistas, pero para un conto non. Bueno, pois non teño, non vos podo decir. Como nacen as ideas dun conto? Pois mirade, eu agora imaginade, saio para fora e vexo a mellor a unha muller vella que vai arrastrando un carriño. Estáseme ocorrendo sobre a marcha. Un carriño da compra. E a mellor entón, vexo que do carriño da compra, deses de levar a praza ao mercado, asoma
algo que se move, e asoma a cabeza dun can, está sempre correndo sobre a marcha. E entonces, digo eu, que fai esta vella levando un can aí no carriño? E entonces, a partir de aí, a mellor, pois desenvolve unha historia. Que lle podo sacar eu aí? Que lucro literario lle podo sacar eu a eso? Unha vella, leva un carriño, dentro leva un cadelo. Como desenvolvemos iso? Como lle sacamos partido? Por que leva o can aí dentro? Por que non vai o can a andar? Entón, a mellor é que o can está lastimado ou iso, non? Xa sería unha cousa. Entón, teño unha vella e un can lastimado, un can coxo ou un can tal. Xa teño o comezo dunha historia. E agora teño que saber da historia desa vella. Ben, ás veces un conto ou unha novela comeza cun personaxe. Ves un personaxe, suscítache algo, e a partir de aí desenvolves, imaginas a historia. Outras veces non ven polo personaxe, sino ven pola acción. Ocorre algo diante túa. Imaginemos, esa mesma vella agora saio pola porta daqui do instituto e esa vella tropeza, vexo unha vella que tropeza e ninguén se achega a ela para axudarme. Entón terei que preguntar, como é isto? Unha pobre muller que caeu e ninguén se achega a ela. Entón, partindo deso, eu teria que inventar unha historia de que sería unha persoa moi mala, que ninguén lle quere ben, non? Xa teño unha historia tamén para empezar. Como nace a literatura? A literatura nace da observación das persoas do mundo que nos rodea, das situacións do mundo que nos rodea. Daí nace a literatura. Contestei? Sí. Sí. Pero espera, é que aquí organizaron para que os compañeros pregunten primeiro. Eu encantado, pero... Despois. Vale. Ben, a ver. Seguimos pasos de outros escritores para escribir. Naturalmente, sempre seguimos os pasos de outros escritores para escribir. É dicir, aprendemos dos nosos maiores, aprendemos dos que nos precederon, todos. O zapateiro mellor do mundo aprendeu a facer zapatos de quen lle aprendeu, de outra xente que experimentou, como curtir o coiro ben, onde conseguir o mellor coiro, onde conseguir as mellores olas, como traballar que cordón vai ben con este, como se lle dá a pintura, sempre, todo o mundo, ninguén naceu aprendido. Os escritores, naturalmente, aprendemos, primeiro de nada, lendo, e logo, por outro lado, tamén, formándose xa dun modo máis consciente, non? É dicir, eu chegou un momento no que o que fixen foi empezar a analizar as cousas que me gustaban a min, dicía, é como fixo o escritor este? A ver, aquí contou unha historia, é como fixo? Para meterse na cabeza do personaxe e contarme a min o que lle pasa pola cabeza. Ou como me conta a min que agora fai isto e logo agora salta e a semana que ven e vai facer outra cousa. Pois iso todo tiven que mirar nos libros como facía o escritor, as técnicas que tiña. E mirar, analizar, vale? Que máis? Como xorde a idea de escribir unha novela? Como xorde a idea de escribir unha novela? Primeiro de nada, o que nace é unha historia. E ás veces ti tes unha historia como a que vos acabo de dúas que acabo de inventar agora no momento e digo, de aí empezo a traballar e digo, isto dame para un conto. É unha cousa breve. Ou o mellor, non, aquí hai toda unha historia. Aquí hai unha historia para unha novela. É dicir, dá moito de sí. Teño que desenvolver moito os personaxes, a súa vida, iso vai ser unha historia interesante. Outras veces, en cambio, tes unha ideiña e dices, con isto fago unha estampa, así, un momento, unha cousa de, en 2-3 folios, conto unha cousa breve. Depende das ideas que teñas, unha selección é distinta. Aquí sai unha novela, daqui sai unha obra teatral, ou daqui sai un conto. Vale? Queda moito? Bastante. Me cago en todo. Sobre a sombra cazadora, en que se inspirou? A sombra cazadora, en que me inspirei? Pois sí, inspireime, tendes razón. Inspireime nunha historia concreta. E foi a seguinte. A miña compañeira, a miña muller, que é mestra, era mestra nunha escola rural, naquele entón, un día faloume duns alumnos que vivían nunha casa apartada, fora dun lugar, fora dunha aldea, fora dun lugar, a casa era apartada e ademais era unha familia en que eran varios fillos, pero era unha familia que vivía moi encerrada en si mesma e non se trataba moito co resto da xente. Entón eu quedeime, contoume así sen máis, eu quedeime con esa idea. Entón empecé a darlle voltas e gardeina, porque pareceu unha idea suxestiva, suxerente, e gardeina e quedouseme aí.
e dixen, hai unha idea para empezar un conto, unha historia. Entón, primeiro fixen un conto. Escribín un conto de varias páxinas, o que acontece que o conto non me gustou como quedou, porque era un conto no que non acababa, non lle tiña un final. Non lle tiña un final. Tiña a idea que eran uns nenos que vivían encerrados, separados do resto da xente, e que lle morrían os pais, e entón tiñan que sair ao mundo exterior. Ese era o que tiña. Entón saían ao mundo exterior, o conto chamábase A Fábrica da Luz. Sei que saían ao mundo que descoñecían, porque viviran sempre apartados, non sabían como era o mundo fora, pero non lle tiña un final. Pero logo, anos despois, dixéronme, Suso, mira, queremos abrir unha editorial, queremos abrir unha colección de literatura juvenil, e queríamos abrir con libro teu, e se nos fixeses un libro e todo eso. Eu quedei pensando, e dixen, bueno, teño un conto ali, que ao mellor se volvo a él, se o traballo, vou desempeñar, vou no desenvolver, e pode que teña unha historia para unha novela. E volvín a aquel conto, onde non lle encontraba un final, e volvín a traballar, deille voltas, e xuntáronse unha serie de ideas e acabei aí. Sobre A Sombra Cazadora, faría unha segunda parte? Se faría unha segunda parte para a Sombra Cazadora, non. O que si pode acontecer é que fagan da Sombra Cazadora unha serie de televisión. Ese é un proxecto que existe, se hai sorte, faría unha serie de televisión. Entón, o que habería que coller a historia, pensala e desenvolvela moito. Habería que inventarlle historias aos personaxes, que lle ocorresen moitas cousas aos personaxes. Pero, o que é facer unha segunda parte, non faría eso. Como tomou a decisión de que en cada capítulo cambiase a voz narrativa? Pois, como había dous personaxes protagonistas, a cousa era moi fácil. El e máis ela, o irmán e a irmá. Eso por un lado. E por outro lado tamén, quería ter os dous puntos de vista. Tiñan situacións distintas, tiñan edades distintas, o rapaz e a rapaza, e quería darlle o seu punto de vista, quería contar como vivía cada un a súa cousa, e que cada un, en vez de contar eu como eran eles, que cada un deles fose contando do outro, como el vía a súa irmá e como a súa irmá o vía a el. Desa maneira, o que fixen foi non opinar eu, senón son eles os que reflexan e nos contan como é o seu irmán e como é ela, un a outro. E ademais, por outro lado, é máis dinámico se facemos un aquí, outro lá, non? É máis dinámico. Por que se mantivo oculto o nome do irmán de Clara ata case o final da novela? Pois non o sei, a verdad. Supoño que cando construís a novela inventas moitas cousas, tens que inventar moitas cousas, e unha delas era, digamos, que foi un truco, digamos que quixen facer, desde o principio sabía que o irmán tiña un destino distinto dela, e que o irmán de alguna maneira cargaba con algo. Recordades que ao irmán xa desde o principio é a quen se lle aparece a nai, é o irmán o que recibe máis mensaxes máxicas, digamos. Entón, quería facer, desde o principio notaba que o irmán estaba máis cargado de destino, máis cargado dun destino tráxico. Entón, tiña que saber que había algo no irmán, digamos, un designio, unha marca aí que o do nome, pois non sei en que momento se me ocorreu, pero todo está relacionado con iso, co destino do irmán. Por que elixeu un mito de Teseo para escribir a novela? A novela ten moitos mitos dentro. Ten unha historia que é a de Fausto. Fausto era un meigo, é unha historia que hai en Europa desde a Idade Media, sobre todo en lingua alemana, logo pasou a lingua inglesa, e existe en moitos lugares. A lenda era de un home que era moi sabio, e que o quería ter todo, quería saberlo todo e ter todo, e entón fixo un pacto co demo. O pacto co demo era, entregáballe a alma, pero a cambio deso sería inmortal. Ben, iso está tamén na Sombra Cazadora, se vos dades de conta. É o pai o que fai ese pacto, por así decir, e transformase nunha especie de monstro que vive para sempre, non? Que non ten corpo nin carne, pero que vive para sempre. Vende a alma, por así decir. Ese mito, están outros mitos, están os mitos dos, coñecedes a Hansel e Gretel, os dous irmansiños perdidos nun bosque, que se enfrentan a un ogro, a unha bruxa. Bueno, pois de alguma maneira tamén estes dous irmáns recordan un pouco eses dous irmáns dos contos de Grimm.
Está o conto do Minotauro, efectivamente, que é un conto que xa ten aparecido noutros contos meus de libros anteriores. É un mito. Está o mito de Cristo. Cristo morreu para redimir o mundo. Bueno, pois o irmán, Teseo, tamén morre el para redimir, para solucionar, por así decir, un mundo que vivía oprimido, non? Pois ese mito de Cristo tamén está no libro. A idea do sacrificio para redimir o mundo. Hai moitos mitos nese libro. Cal é a razón por a que lle chamou Teseo ao rapaz? Pois porque sabía ese conto, sabía que era o conto do Minotauro. Teseo era quen podía acabar co Minotauro. O Minotauro era un monstro que vivía encerrado nun labirinto e só se lle podería matar, bueno, coa axuda dunha muller, de Ariadna, pero, en fin, xa expliquei, non? Que simboliza o Minotauro na sombra caçadora? O Minotauro na sombra caçadora significa iso, o monstro. O Minotauro é un monstro que naceu medio ser humano, medio animal, medio besta, medio ser humano. Ese é o Minotauro na lenda, no mito grego, no mito de Teseo. Entón, neste caso tamén o é. É un ser que vive no mundo digital, pero na internet, por así podemos decir, pero que é medio humano, pero é medio monstro tamén, non é, a outra parte non é de sustancia humana. Xa para finalizar, que lle recomendaría aos rapaces e rapazas que quixeran comenzar a escribir? Pois que, os que queiran, punto 1, primeiro, que queiran escribir. Ese é o primeiro, teñen que prestar, teñen que gustar, teñen que disfrutar con iso, e o primeiro é ler e ir definindo que cousas che gustan, que tipo de literatura che gusta máis, e despois tamén, chegado a un punto, esa literatura que che gusta, bueno, buscar orientación tamén, pregúntalle aos profesores, cando tives un profesor ou unha profesora que crees que sabe de literatura, vai onde a él, pídelle de ler, que había me gustar isto, e o propio profesor ou a profesora, se ve, se te coñece un pouco, dirá, pois mira, lê este libro, que che pode gustar de tal, ou lê este outro. Iso é moi importante, porque ninguén nace aprendido, como digo, e está ben outra xente que antes que nós, que estudiou literatura e que leu, pois que nos diga, mira, isto a mí gustoume moito, está moi ben, ou este outro libro deste outro tipo está ben. Iso é importante na formación. E despois diso, unha vez que vas encontrando literatura no teu camiño e vas tratando con ela, chegado un momento se eu quero contar un conto, e é un conto que, imagínate, que toda a historia ocorre dentro da cabeza dunha persoa, o que pensa, pois teño que averiguar como fan os escritores que contan estas historias, como fan. Eu vou ler, mirar e simplemente analizar, é dicir, como fixo este ou esta. Ler e analizar a literatura. Pero primeiro disfrutar. Primeiro disfrutar, iso é fundamental, disfrutar dela, da literatura, e tamén buscar orientacións. Moitas gracias. E agora que? Se vos quedou alguna dúda, Agora que queira. facerlle as preguntas. Antes dijiste que se te van ocurriendo ideas por la calle, o sea, que no... ¿Alguna vez te sentaste y pensaste en una historia para un libro? O sea, dijiste, ahora quiero escribir un libro, me siento... Está ben eso. Non, nunca fixen tal. É dicir, cando quero escribir un libro é porque ocorreuse unha idea, anoteina no seu momento, anoteina, e logo deille voltas. Entón a idea vai traballando, e di, apeteceríame contar esta historia, gustaríame escribir esta historia, que podía estar ben, apetecíame. Tenche que prestar, tenche que gustar. Se non hai un placer cando escribes, se non che gusta tampouco non o faz. Tenche que apetecer. Entón, ten que traballar a idea dentro da túa cabeza, dicir, unha historia, teño aquí unha historia que é bonita, podía sair ben, e gustaríame traballala, é unha historia bonita. Tens que, o escritor antes de nada é un soñador. Entón, tens que disfrutar con empezar a... Logo sentas, e logo chega un momento no que empezo a facer esquemas, a pensar, a dicir, se esta historia hai un personaxe principal, pero que máis? Con quen vive? Ou de quen é fillo? Ou que fillos ten? Ou de quen é pai? Ou de quen son os seus veciños? Ou con quen traballa? Ou quen é o mozo? Quen é a moza? É dicir, collo o personaxe e teño que construir o mundo no que vive. Entón, empezo a traballar nos personaxes, a pensar neles,
e aparecense cousas. E si, hai que traballar, facer esquemas, ir pensando, pero iso xa é despois de que xa escolleches unha idea que che presta, algo que che gusta, que a ti te apetece contar. Se sentares así, en frío, vou contar unha novela, así é a peor cousa porque non che sai nada. O que hai que facer, eu sempre digo, mira, o escritor o que anda sempre cun papel é un bolígrafo. E cando non, a mí tamén me pasado que ás veces non teño papel e bolígrafo, a veces teño pasado buscar un papel polo chan e pedirlle a alguén coñecido, préstate, por favor, tes un bolígrafo, prestas un momentinho, e anoto a idea. Porque as ideas escapan, pero é dicir, as ideas aparecenche camiñando, paseando, e vendo o mundo que che rodea. As ideas dun escritor non as saca de outros libros, Eso non, se é así non é túa idea, entonces como non é túa idea non vai prender dentro de ti. Ten que nacer de ti, de que nace de ti e despois pode traballar dentro de ti, daslle voltas, porque o correrse a ti traballache dentro. Mais preguntas? Que planes tens de futuro? Que planes temos de futuro no mundo da escritura? Quen? Vos ou eu? Vos. Eu? Vamos a ver. Eu agora xa non me dedico á literatura. Antes si dedicaba á literatura como profesión, de maneira que todos os días, pola mañán, que facía pola mañán, cando a xente na miña casa marchaba a traballar ou á escola, eu subía para o meu cuarto, puña música de fondo, distraíame, prendía o ordenador, collía os cuadernos nos que tiña as notas apuntadas, miraba onde quedara na historia que estaba escribindo do día anterior e empezaba pouco a pouco, daba unhas voltas e pouco a pouco xa iba volvendo onde deixara a historia na que estaba a escribir o día anterior, a novela, e volvía e empezaba a escribir. É dicir, a literatura era como ocupaban os meus días, era o meu traballo. Eu escribía libros e a continuación entregáballos á miña representante, á miña xente ou ao meu axente, e estos negociaban coas editoriais, de modo que eu traballaba como outros facían mesas ou como outros facían nunha fábrica. É dicir, eu todos os días facía un traballo e producía unha parte de obra de traballo. Hai días en que te saía máis inspirados, un día estabas cansado, pois non traballabas ben. Evidentemente, cando traballas coa cabeza non é o mismo que o traballo de atar torcas ou eso, que, bueno, pode ser máis ou menos productivo, pero faz máis ou menos rendes parecido. No traballo, cando sacas da cabeza, se estás fatigado, non. Pero en xeral eu traballaba, era a miña vida, era o meu traballo, tiña que vivía deso, e era a vida regular que facía. Iso combinaba con escribir algo para algún xornal, para a prensa ou así, que tamén me pagaban, era o meu traballo, como digo. Entón, hoxe en día non é así. Hoxe en día se escribo é porque me presta, cando me apetece, cando teño unha idea, se me fai ilusión escribila. E neste momento teño unha noveliña así a medio facer, que teño que repasala moito aínda. Ahora, cando viña pa aquí conducindo, viña traballando, porque viña dándolle voltas pola mañán aínda. Pola mañán ocorreuseme unha cousa que lle tiña que, para abrir o libro, porque eu digo, o libro, esta novela que teño en marcha, dicía, faz un pouco pesado, o comezo é un pouco pesado, un pouco aburrido, e non quero que o lector deixe quedar o libro, que abra o libro, a novela e diga, que rollo de novela. Eu non quero que a lea, que non a deixe na porta, que non entre para dentro, quero que entre para dentro da novela. Entonces preocupábame iso, e pola mañán ocorreuse unha idea. Entón escribín aí medio folio que podía vir. E ora cando viña para cá, a verdad que como non o anotei, foise má idea, pero viña pensando, sei que viña dándolle voltas á novela. É dicir, o escritor, en realidade, cando está cun proxecto, sempre traballa. En canto se despista, a cabeza vaiselle para a historia coa que anda, non sabes? Entón teño unha noveliña aí por facer, que probablemente antes de final de ano que a saque, unha novela nova, de mediana extensión, e non teño dúas novelas máis empezadas, unha deixeina quedar hai 7 anos, deixeina quedar así, cando plantei todo, e outra teño empezada, unha comedia, e a mellor máis adiante, cando bote esta fora, a mellor poñome con esas, pero non teño presa, ou non teño presa. Gracias. Sí.
deixou dedicarse profesionalmente á escritura? Pois porque encontrei moitas dificultades. Empecé a ter moitas dificultades, en boa parte delas, unha parte delas é porque a crise económica afectou a moitas profesións, tamén a profesión de escribir. Afectou. Baixaron os contratos, baixaron os pedidos, iso por un lado. Houve un cambio tamén, un cambio, ademais diso, que é a crise do papel, por así decir. Houve a crise de edición de libros e a crise de periódicos, e afectoume unha serie de tal. Pero logo, sobre todo, o que me afectou foi que, no meu caso, ademais de escribir novelas, que é o que vos lestes, tamén escribín sempre artigos de opinión, e as miñas opinións, digamos que me trouxeron problemas. Entonces, cando ti escribes unha cousa a xente que ten poder e non lle gusta, pois, lóxicamente, vas ter consecuencias. Eu fun tendo consecuencias pouco a pouco e fun encontrando cada vez máis obstáculos, de modo que cada vez tiña máis dificultades, os meus libros facíanlle cada vez menos caso, as novelas, chegou un momento en que notei que non tiña moita eira para bailar. Entón dixen, podía seguir, pero estaba me sendo moi fatigoso, e como eu realmente tamén era funcionario, tiña a plaza de profesor, chegou un momento en que dixen, bueno, se sigo nesto non me vai gustar, para seguir nesto non me vai gustar este traballo, tal como para seguir, tal como están as cousas. Prefiro me retirar, xa escribín moitos libros, escribín os libros que quería escribir, e sobre todo, ademais, porque chegou un momento, cando botei fora un libro que me interesaba escribir, aí dixen, con isto xa acabei. Sentín que xa... Agora estou escribindo unha noveliña, pero por me divertir. En cambio, houve algún libro que sí quería escribir, que sí eu, por así decir, necesitaba escribir, vale? Que me importaba máis. Por que decidiu escribir unha novela para xóvenes cando está acostumado a escribir para adultos? Ben, eu esta novela considero que non é para xóvenes, considero que é para calquera, sinceramente. E de feito, como dicían aí, falaban do mito de Teseo, dentro deste libro están todos os meus mitos. Está o mito de Edipo, os mitos que están noutras novelas miñas. Todas están os temas que aparecen noutras novelas que están editadas en coleccións para adultos. Non hai... Agora ben, é certo que me encargaron para unha colección juvenil, para iso a escribín, pero non pensaba eu que fose... E de feito doulle importancia a esta novela, literariamente, artísticamente. O que acontece é que os profesores, a crítica din, esta é unha novela juvenil, logo ten pouca importancia. As outras novelas son as importantes. No meu caso non entendo eu así. Entendo que A sombra cazadora, para quen queira estudar a obra do autor Suso de Toro, ten que analizar esta novela. Considero que é unha novela importante, aínda que é certo que quen a lede só de xente nova, porque vai nestar nunha colección así. Como se lle ocorreu unha idea tan extraña, tan original para esa novela, a idea da televisión? De que ano é? A ver, este ano é do ano 94. Cantos anos van? 23? Non? 23. Ben, a novela ten 23 anos. Daquela non existía internet como hoxe concebides, non existía. Non existía, si existía internet, estaba inventada, pero non existía do modo en que hoxe concebides vos. Entón, a idea de crear un mundo virtual, todo iso, un mundo virtual, con unha nova dimensión, hoxe en día, cada vez máis, é unha realidade. É unha realidade. Pero naquele momento non. Houve un aspecto, digamos, de anticipación. Pero, bueno, inspireime tamén en unha serie de historias que existen. Hai toda unha serie de historias que existen nas que se imagina o futuro, historias de ciencia ficción, imagínase como será o mundo futuro, e ademais son historias en que o mundo futuro sempre é imaginado como un lugar de triste, de fracaso, de ruína, de problemático, non? Nunca aparece... Antes, cando eu era pequeno, imaginábase o futuro como o mundo feliz.
Entón, no futuro, ninguén traballará, haberá robós que traballen por nós, no futuro non haberá que se echar na horta porque tomas unha pastilliña e tal, e xa está. No futuro non haberá que camiñar porque iremos todos polo aire, non sei se canto. Todas esas ideas de futuro feliz, onde a humanidade estaría redimida de traballar, non morreríamos nunca, todo sería feliz, non habría enfermedades, curaríase todo. Eso era a idea que había cando eu era pequeno. Pero a partir dun certo momento, empezou a haber na sociedade occidental, no mundo onde vivimos, en Europa, Estados Unidos, empezou a haber unha preocupación polo futuro, porque empezouse a reflexionar sobre que no futuro, aínda que houbera moita máquina, moito invento, esos propios inventos poderían tamén traer problemas. Coñecedes un filme, ao mellor, que se chama Blade Runner, non? Ben, quen coñeza Blade Runner saberá que é un mundo do futuro, un mundo tecnolóxico, un mundo avanzado, pero no que tamén hai un mundo como de ruínas, como de un mundo no que hai moitas ruínas industriais, hai problemas, delincuencia, en fin. E do mesmo modo que hai filmes así, tamén había unha serie de cómics, de dibuxos de banda deseñada, historias dibuixadas, tamén sobre o futuro parecidas. De modo que o que eu escribo non nace da nada, inscríbese dentro de unha corrente que xa viña de antes, de imaginar distopías, imaginar mundos imaginarios do futuro e tal. Eu aí dentro deso había unha cousa que me preocupou sempre, e hai 23 anos, cando escribín isto, que me preocupaba, e era que cada vez vía que os rapaces, naquele momento, a través dos videoxogos, corrían o perigo, por así decir, de tolear. E xa entón houbera algún caso de rapaces que de videoxogo tolearan. Había un que pensou que era Superman e tirárase a voar, había outro que tal. Entón, isto a min fíxome pensar, non? A capacidade que tiñan o mundo audiovisual, esa nova dimensión, esa nova realidade, de confundir unha realidade con outra. E, cando falades de mitos, eu dixenvos, non só hai o de Teseo, hai este mito. Hai outro mito máis, que non é un mito, pero que é unha idea literaria, que é Alicia a través do espello. Alicia, primeiro é no País das Maravillas, cae por un furado, por un burato, e vai por o topo dun coello, e vai dar un mundo imaginario. Pero no segundo libro, Alicia o que fai é atravesa o espello, e entra nun mundo imaginario. Ben, aquí tamén, no fondo, tamén está esa idea de Alicia a través do espello. Costoulle moito terminar o libro? En algún momento quedou atascado? Por que o preguntas? Non. Ben, non me costou porque quedara atascado, pero costoume porque sentín, deume pena cando matei a un personaxe. En aquel momento sentino moito. Cando morre o rapaz, sentino moito. Pero non é que me costase, costoume moralmente, por así decir. Non é que me dese traballo. Eu deime conta que tiña que morrer. Literariamente, lóxicamente, tiña que ser así. A historia tiña que ser así. E tiña que se sacrificar, Pero doeume moito, facelo. Alguna pregunta máis? Quanto tempo te leva a escribir un libro? Pois depende, porque cando empeza un a escribir o libro? Mira, empeza un a escribir o libro no momento en que se te ocorre unha idea. Entón, nese momento anotaxe esa idea. É unha idea bonita, podía ser, pon a novela. Vale, ás veces queda aí xa, anotado nunha libreta e non che acorda. Pasa tempo. Outras veces queda a idea, e depende, xa estás, non tes ningún libro que escribir, e ocorrexe unha idea e digo, esta novela é unha idea que se te ocorre, cóllela e xa non a soltas. E xa lle vas dando voltas. Entón, hai unha parte da escrita do libro que é, desde que tes a idea seleccionada, é que empezas a darlle voltas. E ás veces son meses. E estás traballando, Date conta que eu entón, era o meu oficio, traballaba, tiña que facturar ao ano, tiña que ingresar o diñeiro para vivir, para pagar a luz, para pagar a roupa, para a vida, non? Ben, pois, eu, unha parte do meu traballo, ás veces eran días en que estaba dando voltas pola casa, ou paseando, pero estaba traballando.
E tomaba notas que se iban ocorrendo de túnel, tal. Iba apuntando as ideas. E tiña que ir a mellor, dicía, e se vai ocorrer no futuro, pois teño que, bueno, neste caso inventei no todo, non? Pero imagínate, se eu fago unha historia e acontece no Congo, eu non sei como se vive no Congo. Entón, teño que ir a unha biblioteca, ou ir a internet, informarme. E iso é parte tamén da escrita da novela. Antes de sentarme a escribir a novela, tiña dadolle voltas, pensado nos personaxes, pensado na historia, tiñame documentado, é dicir, buscado información. E despois, sento e empezo a facer esquemas, a pensar, e vou indo, e vai evolucionando. Entón, houve novelas que me levaron 1 ano e medio, 2 anos. Polo medio facía tamén outras cousas. Artigos, contos, conferencias, pero houve outras novelas a mellor que fixen en meses. Agora, por exemplo, unha levoume a mellor meses, pero ainda non acabei. É dicir, cando terei a novela feita? Pois a mellor dentro de 1 ou 2 ou 3 meses. E a mellor empecé a escribir hai 6 ou 7 meses. Entón estará cerca de 1 ano ou así, desde que empecé con ela. Depende. Canto tempo che levou a escribir este? Este libro foi bastante breve ao tempo. Tamén por iso ten esa concentración tan forte. É un libro moi forte que afecta moito a lectura, que entras moito dentro dele. Máis que unha novela é o que chamaríamos unha narración. Non sei dicir, tería que mirar, tería que volver atrás e buscar os meus diarios, porque tamén eu iba escribindo tamén, eu levo contas nos meus diarios dos traballos, entón iba anotando tamén, entón iba anotando cando empecé a escribir unha novela, como me vai a novela, tería que buscar nos diarios, non me acordo. Bueno, pues como veis, non hai máis preguntas, grazas por vir a este tema. Pois moitas gracias.